marcaban cunha regra ou cunha cana para mandarte sair a pizarra e coa que ao mesmo tempo che batía nas mans se non sabías a resposta ao que preguntaban. Por outra banda, o alumnado se repuña a algúns dos profes, xogaban fútbol no patio ou fumaban os baños mentras as mociñas levaban a carpeta coa postal de Los Pecos ou de Pedro Martín ou tamén unas guapísimas alumnas. Hola, hola. E agora sí, pedimos un representante, por favor, de Vale School, da comparsa de Valadares, que suba a este palco das autoridades, no que... Venga, pónganse a fila, a bailar. Ay, que lle piden as autoridades saltar a corda, aí vamos. Epa, 3, 4, 5, Colorida comparsa, bo ritmo, bo humor. Grandes trajes. Grande, cariñoso de todo el público de aquí de Gondomar para este canal siempre